Nada, bo día a todos e a todas. Paso a dar conta, como cada venres, dos acordos de xunta de goberno e logo poñome a vosso dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou outros asuntos que querades preguntar de ámbito local, nacional ou internacional. Empezamos, como é habitual, polas concesións de licencias. Nos primeiros puntos, tanto para unha vivenda unifamiliar en cima da eira, como para demoler un edificio situado na rúa Morro Ibal, que é na zona da Ponte Pedriñas, os edificios que estaban en estado de abandono, un que hai a carón de onde se fixo un grafiti dentro dunha intervención municipal. Como tamén para, como ven sendo habitual xa dende hai anos, regularizar a totalidade das construcións realizadas nas parcelas número 386 e 387 do polígono do Tambre. En este caso, o procedimento está sendo de regularización e xa ven desenvolvéndose dende hai anos do que son todas as naves e todos os establecementos que hai no polígono. Hai rexeitamento de 2 recursos, presentados creo que polo mismo Rico, 2 recursos que son rexeitados, tanto o presentado por unha particular como por outro particular. En este caso, un polo intento de desenvolver unha actuación na Rúa das Hortas e outro polo intento de desenvolver unha actuación na Rúa do Vilar. Parece que o recurso se presenta por quen é competente para impulsar a moratoria e se lle contesta que está tramitado correctamente, que pola Lei de Grandes Cidades é a Xunta de Goberno, como foi o seu momento a decisión adoptada da moratoria dentro do desenvolvemento dos traballos do Plan Especial. Logo hai aprobación do proxecto e construción dun aparcadoiro provisional disuasorio na parcela EQ1 no Parque Empresarial da Sionlla. Esta actuación xa trouxéramos hai moito tempo a Xunta de Goberno. Sabedes que está financiada con fondos privados, en este caso, de Media Market, e que contempla unha gran área de aparcadoiro cunha reserva para emprego municipal e que se fai polas empresas que están ali instaladas para facilitar o que é o aparcadoiro na zona. Creo que a aportación era de máis de 300.000 euros para o desenvolvemento deste aparcadoiro. Hai unha reordenación de volúmenes e, polo tanto, a aprobación inicial dun estudo de detalle nunha parcela, que é a que figura aí numerada no quinteiro do SUN 40, o Parque Empresarial da Sionlla. Hai unha adenda ao convenio do Concello entre Santiago de Compostela e a Consellería de Medio Ambiente para o financiamento da redacción da revisión do Plan Especial. Sabedes que é unha reanualización, está entregado no seu momento a finais de ano o documento de inicio para a avaliación ambiental do Plan Especial. Dende o Concello se lle ten dito a empresa que está cos traballos que antes de aprobar ese documento que nos encontramos que tiña déficits que había que correxir, era necesario de alguma maneira compasar os traballos dese documento de inicio do Plan Especial co que é o plan de xestión. En estes momentos o Concello ten máis urxencia por desenvolver o plan de xestión e estás en conversas ca empresa e o que se fai con esta adenda é únicamente reanualizar as partidas polo retraso que no seu momento xa fixo comparecer a Jorge. Hai tamén unha proposta da área de Xan relativa a unha sanción que se lle impuxera a empresa CAPS Traffic on Transportation, sociedade anónima, de máis de 3.000 euros e é por unha cuestión procedimental. A empresa di que sabedes que no seu momento se lle abrira un expediente sancionador por non cumprir determinadas cuestións do contrato. Eles alegan non que a cumpriran, senón que non se lles deu audiencia, entón o que se fai é darlle audiencia á empresa nese expediente sancionador. Dende o 1184 son todos puntos de exencións fiscais, que moitas veces nas xuntas de goberno se traen. E os seguintes puntos tamén, hai un rexeitamento dun recurso de reposición interposto por unha particular respecto tamén á política fiscal que é desestimado. Hai tamén toda a proposta que ven de maneira periódica a Xunta de Goberno da concesión de exencións na tasa polo que é o suministro de auga
e tamén saneamento e tamén recollida de lixo a familias sin recursos e a política de exención do mesmo. Hai unha modificación da solicitude de financiamento para o funcionamento dos servicios comunitarios en 2017, que é financiada pola Xunta. Hai unha ampliación na petición, dado que hai un aumento en persoal, entonces o capítulo de persoal aumenta a 400.431 euros e por eso se fai unha modificación. Hai dúas prórrogas de contrato que xa estaban regulamentadas, todo para o que ten que ver todo o material consumible de oficina e tamén folios, sobres e carpetas para todas as dependencias municipais até o 2019. Lévase a Xunta de Goberno no punto 90 o que é o nomeamento oficial do director xerente do Auditorio de Galicia, Xaquín López González, despois de ter superado o proceso de nomeamento e de ter dado conta ao Consello Rector do Auditorio, onde están todos os grupos e os responsables municipais, e con eso péchase o proceso de nomeamento de maneira definitiva. Danse conta da asinatura de 2 convenios, tanto con Correlingua, para o que foron as actividades hai polo Día das Letras de 2.500 euros, como para o desenvolvemento da terceira edición da carreira nocturna de Santiago 10 km por unha cantidad de 12.000 euros. E tamén aprobase a adxudicación aos concellos da provincia da Coruña, en concreto para a parte de Santiago, dos espectáculos correspondentes ao programa da Diputación da Rede Cultural 2017 por unha cuantía de 17.297 euros. Dentro das urxencias, apróbase inicialmente o proxecto do Regulamento Orgánico Municipal, do novo Regulamento Orgánico Municipal do Pleno do Concello de Santiago. Este é un requisito previo ao que ten que ser o debate do novo Regulamento Orgánico Municipal en pleno e que leva sendo traballado por todos os grupos municipais preto dun ano. Non vou anticipar por unha cuestión de cortesía de momento contido, porque ainda hai que tramitar o debate plenario e a posteriori a exposición pública, pero basicamente o que buscaba de alguma maneira era subsanar determinadas disfuncións existentes que a composición actual do pleno e que moitas veces provocan sesións terriblemente alongadas. Tamén introducir as novas tecnoloxías na redacción das actas e coexionar as canles de participación dos veciños e veciñas nos asuntos a tratar, que moitas veces hai unha disfunción de que cando falan teñen que agardar horas a que se traten os asuntos. En principio é un documento traballado por todos os grupos e supoño que antes do pleno se presentará ou se darán cuestións sobre os mesmos, pero había que aprobar inicialmente a tramitación en Xunta de Goberno. Hai tamén unha proposta de Xanduro relativa á aprobación dun protocolo de colaboración que se vai a asinar entre o Concello e a Empresa Municipal de Augas da Coruña para a prestación dunha asistencia técnica no deseño dunha estrategia urbana sensible á auga e que ven sendo o apoio dunha empresa de ámbito municipal para facer traballos fundamentalmente de auditoría do estado do noso servicio municipal de augas, un traballo que se leva tamén desenvolvendo dende hai uns meses. A Empresa Municipal de Augas da Coruña, que é das máis antiguas que hai no país, fai este traballo de asesoramentos a moitos concellos, no que é a auditoría do estado da prestación do servicio, e nos entendíamos importante desenvolver este protocolo. E iníciase tamén a liquidación do contrato de xestión do servicio de escolas municipais de Conxo Fontiñas co anterior concesionario, que era Clece, non co actual, que sabedes que está prestado despois dunha sentencia que obrigou a reasignar a adxudicación a outra empresa, que creo que era Sermasa. Aquí estamos falando da liquidación coa anterior concesionaria. Apróbase o convenio coa Fundación Abrente para a organización do evento denominado Proxecto Enki, que sabedes que é unha proba e un día dedicado, e vai ser esta fin de semana, a diversidade funcional, que ten un custo de 46.000 euros e que o Concello financia 8.600 euros, que achega que fai para a celebración desta proba, que xa foi presentada por Noa Morales aquí en sala de prensa. E tamén formalmente, a pesar de que se reuniu onte a mesa,
hai unha proposta relativa a aceptar a execución da sentencia firme no incidente de execución promovido por Doal respecto á cuestión da hora, non? Onde se fai constar as cuestións que onte me preguntades, non? Iniciase o proceso de execución de sentenza, dase amparo a propia mesa en todo o que teña que ver con asesoramento e cuestións de informe, e tamén aparece, bueno, pois, ademais da necesidade de comunicar ao xulgado que se iniciou o procedemento, pois o que onte constatábamos de que non podemos avanzar cos traballos de valoración da oferta de Doal no proceso de 2011-2012 porque o expediente está dentro da operación Pokémon no xulgado de Lugo e fixose unha petición por urxencia no día de onte e farase tamén por escrito formalmente para intentar seguir avanzando. Foi máis ou menos o que falamos onte, pero formalmente había que recollelo nunha aprobación de Xunta de Goberno de execución da sentencia e de posta en marcha do mecanismo, incluso a petición dos asistentes da propia mesa. E con isto un bizcoito, rematou a Xunta de Goberno. Esa petición urxente que foi telefónica ou Sí. non lles deron prazos? Non, pero bueno, entenden que é urxente para poder executar unha sentencia, farase formalmente por escrito e, bueno, esperemos telo en breve, non? Porque, claro, a mesa non pode, se non ten a oferta que fixo na mesa no seu momento dual, non pode executar a sentencia. Porque hai que ver, bueno, cal era o contido da oferta, porque estamos a falar de finais de 2011, principios de 2012, non? E as condicións actuais para a prestación do servicio. Bueno, son estas cuestións da lei de Murphy que agardamos subsanar nos vindeiros días. Pero é normal mandar un original sen deixar unha copia no Concello, non sei como é o proceder nestes casos. Eu tampouco, non sei como. Non quero dicir que nunca me vin nesas. Entón, creo que esa pregunta ya tedes que facer a outros. Non sei se hubo unha petición para que se enviara, non sei se hubo, se se veu aquí a incautar o expediente en cuestión, non sei, falo dentro do absoluto descoñecemento. Ao mellor non se deu nin opción de facer a copia para quedar aquí nas dependencias municipais, porque como aduanas no seu momento e os corpos de seguridade estiveran no Concello, pois non sei cal foi o procedemento. Sei que o original está ali, non hai copia aquí. A Correios de que hasta non entendía como nestes 16 meses que a ninguén non se lle correu pedir. Home, a min o que me resulta sorprendente primeiro é que este ali e non podemos pedir algo que descoñecemos que está en Lugo. Non? E ao mellor se tiña información de que estaba en Lugo, con terno lo dito, ao mellor o podíamos ter pedido. Pero os que estamos aquí dende hai casi 2 anos non sabíamos que o expediente estaba en Lugo. Sorpresas nos dará el señor. A oposición tamén amosaba nas últimas horas a preocupación ou que sigue existindo dudas sobre a titularidade dos parquímetros, a situación do persoal. Todo eso tense que facer un informe expropreso na Xunta de Goberno? Como vai a... Vaise dar asesoramento dende os servicios xurídicos e do persoal da casa para ese tipo de cuestións para que a propia mesa este asesorada no que a execución de sentencias. E, bueno, é o que lle corresponde para que a mesa opere sempre en cumplimento da sentencia con toda a seguridade xurídica. Pero, digo, no expediente na memoria de municipalización do servizo consta xa, pois eso, a quen pertencen os parquímetros, eso todo está xa estudiado, aclarado, ou vais a ter que facer outra investigación en paralelo? Non, o que pasa é que agora a situación é diferente. Antes estamos falando dun proceso de remunicipalización no que é unha relación entre unha empresa concesionaria que incluso rematou o seu período de prestación de contrato e agora estamos retrotraendo o procedemento a finais de 2011, administrativamente. Non vou entrar en cuestións pormenorizadas porque é difícil facer comunicación política con iso, pero o traballo feito para o proceso de municipalización pode ser reutilizado, pero hai que adaptarse a unhas condicións específicas que son a mesa que se deu no 2011-2012, que se nos obliga a retrotraer todo o procedimento administrativo a ese momento e a valorar a oferta de Doal, non? E, polo tanto, evidentemente, non é só retrotraer un procedimento administrativo, sino viaxar no tempo.
E creo que, a pesar de que hai algunha serie que fala deso, de momento, eso é moi complicado, viaxar no tempo. Entonces, nos prestaremos o asesoramento que haxa que prestar á mesa, faltaría máis, e logo corresponderálle a Dual ver se está en disposición de prestar o servicio. ¿No? Antes, sería importante recuperar o expediente que está en Lugo. Alcalde, quería preguntarle, un pouco relacionado coa situación dos ocupantes esta semana, o cruce de sanción entre vostede, o presidente, tamén co delegado do goberno. Pensando na manifestación da próxima semana, se vamos a encontrarnos nunha situación similar, se conta con que lle avisen, se vai preguntar a vostede se vai haber algún dispositivo especial. A ver, eu creo que algúns están confundindo facerlle oposición a un grupo de goberno municipal con facerlle oposición á cidade. Non? E eu vou intentar non retroalimentar iso, porque entendo que quen perde é a cidade. E, polo tanto, igual que levo esta semana facendo unha aposta sempre polo diálogo, pola intermediación e pola lealtade institucional, será o meu papel, xa que outros non o están a ter. Eu non vou a xerar ningún clima de medo, ni ningún clima de criminalización na capital do país, porque creo que iso é artificial, e respecto ao que farán outras institucións, pois serán outras institucións que teñan que actuar ca mesma responsabilidade, non? A mí sorprendeume desagradablemente esta semana o comunicado de delegación do goberno que ven a decir basicamente que non está na obriga de informar ao goberno municipal de ningún dispositivo especial, agás aqueles vencellaos a asuntos de carácter social. Bueno, eu creo que na cortesía institucional e na colaboración, se queremos resolver as cousas, ten que haber esa comunicación e non sempre estamos abertas a tela. E se outros non queren, ou se estamos nun guión precociñado, pois evidentemente non hai vontade de que nos podamos intermediar nin colaborar e, polo tanto, serán outros os que teñan que exercer a responsabilidade que nos imos exercer permanentemente. ¿Cree que a vista de esa nova manifestación que, a lo menos pola rede, creo que se está preparando para un mediodía compre convocar a Xunta Local de Seguridade, ou cree que convocar sería isto que digo vostede de alentar ou alertar en demasía? Non vou a facer valoración sobre unha dinámica que creo que está alimentada, como, e repito, para buscar, xerar un clima na cidade que non existe, non? E eu vou actuar con responsabilidade estes días. Vou intentar retroalimentar o mínimo posible o que entendo que é unha dinámica que nin existía e na cidade e que a día de hoxe non está xustificado que exista. Non vou a retroalimentar o medo, vou a permanentemente a facer unha posición de non criminalización da cidade, de normalidade, porque creo que verdadeiramente é o estado natural da cidade, e respecto a outras dinámicas creo que están claramente sendo empregadas e creo que a xente está sendo moi pouco seria. Repito, non se pode, non todo vale en facerlle oposición a un goberno municipal cando se lle está facendo oposición á cidade, eu repito. Eu xa dixen esta semana todo o que tiña que decir. O Concello ten vontade de apostar sempre polo diálogo. O Concello está disposto a intermediar e a actuar con lealtade institucional con todas as institucións. Pero vendo, un comproba ao longo da semana como, e non é polo traballo que vos podades facer, pero como ao final teñen difícil en recollimento no discurso a posición esta que estou aquí explicitando, e todo se reduce a cuestións interesadas. Eu non entrei nunca na cuestión da propiedade privada, dixen que en defensa da propiedade privada non todo valía, dixen que se tivera falado co Concello esta situación se podría ter evitado, que poderíamos ter cumprido un papel, se nos dice dende delegación que non están na obriga de falar, e un chega a conclusión de que para cada solución o que todo o mundo pon é 15 problemas, e eu non vou a poñer máis problemas. E tampouco vou a retroalimentar determinados discursos que veño percibindo, non estou disposto. Lembro perfectamente como estaba a cidade o luns e en que dinámica estaba, e eu non vou a alimentar nada, algo que creo que está sendo claramente intencionado e que afecta a moitos elementos que están actuando con irresponsabilidade. Críticas por parte da policía, pero sí que esta mañá expresaron
Bueno, pois respeto moito a petición da Xun, pero non vai haber ninguna rectificación porque non sei que queren que rectifique. É dicir, poden visionar as miñas intervencións, os meus audios e a miña valoración, e sigue sendo a mesma, no que acredito e no que penso. Actúo con responsabilidade e creo que todo o que aconteceu esta semana podía terse evitado. E creo que hai xente interesada en que isto non acontece e iso non vai polos corpos de seguridade. Así o digo. E non vou a xerar ningún tipo de clima de medo nin de criminalización. Esta semana díxeno, non entro a valorar a cuestión de fondo da propiedade privada, a pesar de que se intente facer un reduccionismo sobre iso, non existía un problema de convivencia, podía ter existido outros métodos, sempre estamos na obriga dentro das institucións de explorar outros métodos antes de chegar á situación que se deu, e eu, igual que non mato mensaxeiro, que é unha cuestión mediática, tampouco mato mensaxeiro noutro tipo de cuestións, non vou a entrar en eso. Pero, evidentemente, a miña posición vai ser outra. Non vou a entrar neste xogo. Dixen o que dixen esta semana e non o vou a estar repetindo permanentemente. Iso é algo que terá que decidir Compostela Aberta, non eu, que son o alcalde desta cidade. E, en todo caso, eso será algo que terán que debatir todos os colectivos no seu momento. E repito, non vou a entrar tampouco a facer valoracións de concentracións, porque nesta cidade hai concentracións todas as semanas por múltiples motivos. E non vou a entrar en determinadas lecturas. O digo hoxe, vos lo direi o resto da semana, 2 meses e dos vindeiros anos tamén. Decía aí un simples que a súa posición era de intermediador, o que era que querían manter. Non sei se entón, pensando nesa protesta do día 10, se plantea alguna labor de intermediación para... Estou dicindo que para cada solución todos poñen 25 problemas, o que non vou a ser eu é a que vai a cas solucións, non? Dicir, eu non vou a retroalimentar. Non sei se entendedes que ás veces non é toda unha cuestión política e de posicionamento. Nós temos unha responsabilidade como goberno municipal. E eu non vou a alimentar determinadas dinámicas que creo que están a ser interesadas. Están a ser interesadas. E que pretenden xerar un clima en Compostela que non existía. Eu vou actuar independentemente que me partan a cara, con honestidade, como sempre fago, evidentemente expresando a posición do grupo de goberno e a miña, pero non vou en ningún momento entrar en determinados xogos. Non vou a criminalizar, non vou a alimentar medos, non vou a intentar trasladar por desgastar o goberno unha situación que na cidade non se vivía, e eu creo que cada quen é responsable do que fai. Eu, no momento no que vexo posicionamentos políticos, incluso institucionais, no momento no que vexo o presidente do goberno galego co cal estou obrigado a ter unha relación de colaboración institucional, entrando no xogo, vexo o grupo municipal do Partido Popular facendo aseveracións que incluso cuestionan a nosa legitimidade como goberno e o meu rol como alcalde, o sea, facendo oposición ao goberno e tamén ao Concello da cidade, eu aí non vou a entrar, porque evidentemente estánse a retratar eles. Non sei que réditos lles dará. Eu a veces sí que me fago determinadas valoracións. Temos pasado por todo estes 2 anos. Esta é unha nova fase. Home, a verdade que me preocupa, porque se ainda quedan 2 anos de legislatura non quero pensar o que poda pasar neste último ano. O último ano de legislatura, eso pode ser el apocalipsis. É dicir, vamos a sair cunha licenciatura. Xa pasamos por todo. Xa pasamos pola negación religiosa, polo enfrentamento cultural, polo foco de xestión, polo enfrontamento contra institucións que deberían ser apartidarias e agora a xeración desta dinámica que eu verdadeiramente non vou a retroalimentar en ningún momento. O que me preocupa é cal será o seguinte, non? Eu a veces digo de broma que peguen máis forte pero que tampouco se animen. Non se lles vai a ir á man. E logo porque creo, que vos lo digo sinceramente, e vos lo digo sinceramente, flaco favor se lle fai a cidade con determinadas dinámicas. Eu vexo unha obsesión por non positivizar nada do que acontece na cidade por medo a que sexa, de alguna maneira, asimilado a acción de goberno e unha vocación por amplificar calquer cuestión que poda desgastar ao goberno sin que iso importe o rol desta institución e da propia cidade, que eu asustado me teño. O de Bangal era unha broma, vai quedar como unha hermanita de la caridad ao lado de como se estaban a poñer. É que necesito utilizar humor.
É unha ferramenta de defensa. E que se non utilizo o humor, a cosa va moi malita. No, bueno, pues por aí. Quería pedirle unha valoración do último dato do paro, que por isto foi máis nível, vamos, hasta un 4% e vai esperamos que vai ser un 11%. Bueno, pues é positivo. Esos datos sempre son positivos, non? A min o que me preocupa do novo proceso de creación de emprego que eu creo que cada vez que haxe unha persoa desempregada menos é un motivo de alegría e as novas condicións nas que se está creando ese emprego, non? E emprego moitas veces moi temporal e moi precario, non? Nas novas condicións. Ese é o novo momento que habitamos, pero evidentemente, o feito de que o paro diminúa e de que haxa unhas cifras realmente boas non é imputable, eu teño dito para ben ou para mal as dinámicas municipais, senón a situación casi macroeconómica, e sempre é positivo que as cifras de desempregados sexan menores. Por favor, é un motivo de alegría. Bueno, teño a aclarar que non son vegano tampouco, porque hoxe como me mandaron unha mensaxe e me dixeron acabaron contigo e me puxeron un enlace, estaba